festoso é sempre o preludio perfecto para a xornada do caldo de osos de Taboada. Trátase dunha proposta da mocidade da vila para encher de vida os bares, as rúas e o centro cívico este sábado 10 de decembro. A Asociación O Marrao en Xebre recolleu a testemunha doutras xeracións de mozos que idearon esta proposta de concertos e baile para o sábado de Entroido. É unha cita que lograron consolidar e amoldar ao momento que vive a música tradicional e a contemporánea, acadando a axuda do Concello. Desta volta chegan con propostas tamén para os máis pequechos. O festoso infantil e toda a programación foron presentados este sábado xunto coa festa do caldo de osos. Como novidade vamos buscar un pouco diversificar o público das nosas actividades organizando o primeiro festoso infantil. Promovendo, porque a organización vai ser levada a cabo pola empresa Chantadina Belaísca, que xa está especializada en actividades deste tipo. Vaise desenvolver de das 5 ás 7 aproximadamente da tarde, aquí neste local, no Cuartel Vello. Recomendamos a inscrición antes do xoves día 8, que pode realizarse ou ben aquí na Casa de Cultura ou ben a través dun formulario que colgamos en internet, o que se accede, por exemplo, a través da conta da asociación en Facebook. A entrada serían 5 euros, incluiría as actividades e tamén a merenda. As actividades, basicamente, relacionadas coas festas nas que nos atopamos, co Entroido en xeral e co caldo de osos. Por exemplo, en relación co Entroido, a elaboración de máscaras, xogos que estimulan a creatividade, sempre en relación con estas festas, e que busquen integrar un pouco os máis cativos nestas tradicións, nestas celebracións. E despois tamén, o que nos parece máis orixinal e útil tamén, é que se lles vai ensinar a preparar o caldo de osos. Será na antiga Casa Cuartel e inclúe merenda. O prezo de inscrición é de 5 euros. A continuación, a cita será para os mozos e adultos xa nos bares de Taboada. Vai comezar ás 6 da tarde no restaurante Urdi e vai seguir a dirección, como outros anos, por todos os bares da vila. Tamén, como novidade, este ano vai estar animada por un total de 4 grupos de música galega desta zona. Serían os grupos de Taboada, os de Iquí e os Rechouchíos, as Chorimas de Chantada e os Falcatrueiros de Monterroso. Despois, outra novidade, a cea popular, como antesala do propio festoso, que vai ser ás 10:30 no centro cívico. Compre mercar as entradas na cafetería Mario, antes tamén do día 8, do xoves. Estas entradas valerían 8 euros e incluiríase a cea e despois tamén a entrada ao festoso coa consumición. Polo tanto, creemos que é bastante asequible. Finalmente, ás 12 comezarían os concertos. Seguimos tamén na liña de outros anos. Neste caso contaríamos con Yello, que xa é coñecido de outras edicións, e do grupo de rock Raiva. Así como detalle, dicir que fai cousa de 2 meses participou da elaboración dun disco conxunto con outros grupos galegos que chamase Nadal. Participou neste disco con grupos como Liviado Marrao ou Ruxe Ruxe. E nada, sen máis, animar a todo o mundo a que se sume a estas actividades. Raiva e Yello son os cabezas de cartaz, pero o plan está moi pensado para non deixar oco entre a tarde de troula e a noite de festa. A cea popular, que nos parece unha solución bastante boa para non cortar aí a festa, para ir xa directos da ruta aos concertos. Despois do xoves día 8 non hai posibilidade de mercala. Sí, para a cea, despois para os concertos na entrada. E nada, dicir que é un
sobre todo para a xente que non é de Taboada, que é unha forma un pouco orixinal de encarar o Entroido. De coñecer Taboada e de facer actividades feitas pola xente nova, para a xente nova, para todos, pero especialmente para nós.